Bos días a todos. Empezamos a rolda de prensa, que, como sendo habitual, damos o número de casos activos ás persoas que se encontran hospitalizadas e o número de falecementos. Son 21.613 persoas o total de contaxiados casos activos pola COVID en Galicia. O 0,9% se atopan en UCI, 193. É o número máis alto de toda a epidemia. Recordarán que no pico estábamos en 178. Número de hospitalización, xa estamos en 1.086 pacientes hospitalizados. Tamén estamos por riba do pico do 4 de abril. Neste caso son 7 menos que fai 24 horas. Estamos no 5% de pacientes en hospitalización, o 0,9% en UCI e o resto, 94%, máis de 20.334 persoas atópanse no seu domicilio. Hai 1.678 persoas que faleceron dende o inicio da pandemia. Vaya, como sempre, o noso pésame e o noso apoio ás súas familias. A nivel comparativo, estamos nunha tasa de incidencia onde as comunidades autónomas máis altas empezan xa a baixar. Nós todavía estamos subindo na tasa de incidencia. Estamos casi como España, 413 en Galicia, 414 na media estatal. 14 días, a tasa se sitúa en 742 por 100.000 habitantes. Na media de España é superior, estamos prácticamente en 900 por 100.000 habitantes. Seguimos cunha presión en UCI máis baixa que a media de España, bastante máis. España está no 42%, Galicia no 25,1%, e en hospitalización tamén máis baixo, 15% Galicia, 15,5%, 24,3% a media de España. En definitiva, seguimos todavía, aínda que hai unha menor tasa de positividade nos últimos días. Empezamos a ver algunha síntoma de que as cousas deixaron de crecer, pero todavía temos graves problemas de presión asistencial e, por lo tanto, todavía queda moito traballo e moito que mellorar. A xestión da pandemia sigue sendo, sin dúbida, a nosa prioridade e, por lo tanto, a xestión da pandemia centrará mañá a reunión que vamos a manter co presidente do Goberno de España. Hoxe aproveitamos no Consello da Xunta para facer un balance, unha diagnose dos temas que vamos a trasladar e con carácter xeral o presidente do Goberno, que a maioría deles están centrados nos temas sanitarios, pero tamén hai temas económicos, temas de infraestructuras que, de unha forma moi resumida e telegráficamente, paso a comentar unha vez pechada a axenda no Goberno. No ámbito sanitario, sin dúbida, o primeiro problema que temos en España, en Galicia, e o obxectivo é que se poña a disposición das comunidades autónomas todas as ferramentas que non se prevé de momento e que non están habilitadas. Refírome, en primeiro lugar, á lei de la pandemia. Seguimos pensando que é necesario ter unha lei para ordenar a pandemia en España. Esta pandemia vai afectar como mínimo a todo o ano 2021. Pero, aínda que podamos ter unha porcentaxe de inmunidade na población española moi potente, España é un país que debería de recuperar o seu turismo. Máis de 80 millóns de persoas visitan España en temporada normal de turismo, o cual quere decir que no ano 22, en anos seguintes, vamos a ter todavía problemas en relación á pandemia. Problemas que nin sequera agora coñecemos con exactitude. E tamén temos, por suposto, as incógnitas da inmunidade da vacina, das doses que sean necesarias nos próximos anos, no caso de que así sexa. En fin, hai unha serie e unha incertidume todavía que aconsellan, e volvemos a reiterar, con un criterio de prudencia, de lealdade ao Estado, aconsellan ter unha lei específica para xestionar esta e calquera outro rebrote que podamos ter nos próximos anos. É necesario, e así o plantexamos a maioría dos presidentes autonómicos, que o Goberno reconsidere o toque de queda. É necesario que o Goberno estableza posibilidades aos presidentes autonómicos, si se quere cun protocolo, para concretar ampliar os toques de queda ás 20 horas, ás 18 horas, en función da situación epidemiolóxica concreta de un municipio, de unha provincia, nun área de saúde. En definitiva, creo que o Goberno está a tempo de rectificar e de acertar, e con esa idea
vamos a trasladarlo ao presidente do Goberno. É importante tamén reducir as interaccións sociais, reducir o risco da generalización do virus, e para iso sería bo tamén ter algúns criterios en materia de teletraballo. É necesario, e así o anticipamos onte no Parlamento, nas últimas semanas hai un debate aberto no ámbito da epidemioloxía europea e española en relación co tipo de máscara a máis eficiente, e creo que é necesario establecer unha posición conxunta de país, deixando clara a ciudadanía en que casos se pode recomendar ou incluso en que casos se pode facer obrigatoria a utilización de máscaras FFP2 para concretar o contido e alcance de esta proposta. Evidentemente é necesario, nese caso, baixar o IVE desa máscara e buscar solucións desde o punto de vista económico. Estou citando varios asuntos nos que é preciso unha postura estatal común para establecer unha coordinación que creo que debe de liderar a nova ministra de Sanidade, que tiven onte a ocasión de conversar con ela. Outra das cuestións que vamos a propoñer ao xefe do Executivo Central é que retome a conferencia de presidentes. Levamos dende o mes de outubro sin conferencia de presidentes. E ao mes de outubro dedicamos os fondos europeos coa presencia da presidenta da Comisión. Por tanto, levamos xa bastante tempo sin falar do primer problema que temos os presidentes autonómicos e, por tanto, o primer problema que ten España, que é a pandemia. E é preciso tamén, no ámbito da pandemia, falar dos criterios de reparto das vacinas. É inevitable facelo, é xusto, é proporcional e é procedente. Si vamos a empezar unha vez finalizada a segunda volta do personal de residencias sociosanitarias e dos sanitarios, si vamos a empezar cos maiores de 80, temos que concretar o número de vacinas que se remiten ás comunidades autónomas en función da población diana previamente pactada para vacinar. Non é o mesmo a porcentaxe de población maior de 80 no Levante que a porcentaxe no noroeste. E, por tanto, o lógico é que se adecúen as porcentaxes de reparto de vacina á población diana que hai que vacinar. Eso é algo, insisto, que lle trasladaremos. Evidentemente, o problema da pandemia non é só a cuestión sanitaria, que de por sí xa é un problema, senón as consecuencias sociais e económicas que supón a situación que estamos a vivir. E por iso vamos a plantexar que é necesario establecer un criterio homoxéneo de reparto de fondos. Ocorre que cada ministerio ten un criterio, que esos criterios son cambiantes, sobre a porcentaxe de población protexida que lle corresponde a Galicia e os fondos que foron distribuídos pola Administración Central do Estado, temos un déficit de 600 millóns de euros. Pode haber algún axuste, pode haber algunha cuestión a modular, pero 600 millóns de euros entre o que lle correspondía por población protexida e o que se nos está transferindo a Comunidade Autónoma unha cantidade francamente importante. Pensamos que hai que compensar no seguinte reparto de fondos que aínda están sin distribuir. Por suposto, faremos un fincapé nos fondos Next Generation e nos proxectos fundamentais tractores para a economía galega que presentarei de unha forma xenérica, pero concreta, ao presidente en Moncloa. Hai outros asuntos importantes, sin dúbida. O terceiro apartado, asuntos importantes fora da COVID. En primer lugar, a crise industrial como consecuencia da política enerxética de transición que está implementando o Goberno central. As Pontes, Meirama, son, sin dúbida, os dous efectos directos da política da transición do Goberno. Alcoa vai a ter unha peza importante, espero, no contexto desta reunión e, por suposto, a ausencia absoluta de carga de traballo que está afrontando Navantia. O levamos avisando desde fai un ano e medio. Navantia necesita un barco, porque se están retrasando as fragatas e porque os asteleiros do sur están cunha enorme carga de traballo, o cual o felicitamos. Pero o que é evidente é que as corbetas eran para o sur, as fragatas eran para Ferrol, no sur hai corbetas e en Ferrol non hai fragatas. E, por tanto, necesitamos esa carga de traballo e, por suposto, cumplir o que os
partidos que están agora no goberno cumpliron e prometeron de forma continuada e constante en Ferrol, que son as obras necesarias para modernizar o Asteleiro, empezando polo dique seco. E, por último, en materia de infraestructuras, inevitablemente é un clásico xa, que nos concreten a posta en servizo do AVE. Necesitamos coñecer a posta en servizo do AVE. O Ministerio de Fomento dice que agora, dixo no 20, transcurrido 20, nos dice que no 21, eu quero saber se o presidente do Goberno respalda que a data de posta en servizo do AVE é o ano 21, ou, pola contra, nos vamos a ter outro retraso adicional. É necesario concretar os accesos ao porto exterior da Coruña, é necesario retomar as obras que estaban adxudicadas con tuneladora a pique de entrar na saída sur de Vigo hacia Portugal e é necesario, por suposto, disminuir o retraso acumulado co AVE Lugo-Ourense. Por suposto que falaremos da rebaixa das peaxes da AP9 e da transferencia da AP9, compromisos solemnes do presidente do Goberno e do seu Goberno. E, por último, o turismo e o xacobeo teñen que estar na xenda cultural e turística de España, que lamentablemente, de momento, aínda non están. Isto, máis ou menos, é do que vamos a falar e entendo que nun exercicio de transparencia era necesario onte, nos temas da pandemia, comentalos no Parlamento e hoxe comentar o resto de temas aos cidadáns de Galicia. Isto é o que vou a levar en nome e representación dos galegos á reunión de Moncloa de mañá. Seguimos con temas COVID. En este caso, autorizamos a tramitación de emerxencia de 3 expedientes COVID por 5,6 millóns. O máis importante é a área sanitaria de Ourense Verín o Barco, onde vamos a investir 4,2 millóns de euros, dos cuales 2,5 millóns son compra de laboratorio. Despois esta área sanitaria da Coruña, 800.000 euros, que vamos a dedicar basicamente a adquirir 500.000 unidades de PCRs, e así como outros tipos de kits de detención e outros 500.000 euros para labores de limpeza, mantenimento e outro material de laboratorio. Sin dúbida, o asunto máis importante desde o punto de vista sanitario da legislatura é o novo Hospital Público da Coruña. E hoxe damos o visto e prace, unha vez que o Concello da Coruña xa aprobou o texto do convenio marco, damos o visto e prace ao convenio marco que posibilitará a obra máis importante da legislatura en términos sanitarios e probablemente a obra máis importante en España en términos hospitalarios nesta década. Son 431 millóns de euros os que a Xunta de Galicia pon a disposición da sanidade pública da área da Coruña e 26 millóns de euros o que o Concello da Coruña pon a disposición, cumplindo as súas obrigas, de cesión de terreos, acceso, viales e acometidas, pon a disposición da cidade da Coruña e da área metropolitana. Como recordarán, vamos a duplicar o Hospital da Coruña nun edificio espello e vamos a construir un total entre o construído, o remodelado, o modificado e o novo 225.000 metros cuadrados. Incrementamos un 108% os postos de urxencias, un 50% máis as consultas, un 15% máis de camas e o 50% das habitacións serán individuais. Por tanto, desbloqueamos un convenio que iniciamos no mes de maio, un texto que remitimos ao Concello e despois de distintas conversas, distintas negociacións, fai unhas semanas tivemos a oportunidade a alcaldesa da Coruña e Maiseu en San Caetano de desbloquear este texto e agora xa co visto e prace do Pleno do Concello da Coruña no día de onte e o visto e prace do Consello da Xunta vamos xa a asignatura definitiva de esta gran obra hospitalaria que sigue e prosigue no ámbito de Ferrol, que está a piques de adxudicarse en Pontevedra e que presentaremos nas próximas semanas a ampliación do Hospital de Ourense e seguimos traballando no proxecto de ampliación do Hospital de Santiago. Vamos a pechar o mapa de infraestructura hospitalaria en plena pandemia e, a pesar das dificultades, vamos a deixar un servicio galego de saúde do que podamos disfrutar nos próximos 40 anos.
Eu agradezo ao Concello da Coruña a súa disposición, do mesmo xeito que agradezo ao Concello de Pontevedra tamén un convenio que asinamos para Pontevedra que serviu de base para contextualizar as obrigas do Concello da Coruña. A Xunta asume todo o procedimento urbanístico, os trámites e o proxecto de interese autonómico. A Xunta se compromete á redacción, supervisión, aprobación, licitación, adxudicación e pago da totalidade da obra. A Xunta se compromete á urbanización e ás infraestructuras necesarias ata conectalas cos accesos viarios que lle corresponden ao Concello. En definitiva, son 431 millóns de euros, 264 obras de hospitalización, 100 millóns equipamento e instalacións, 10 millóns traballos previos e demolicións, 33 millóns accesos e urbanización, máis xa os 13 millóns de euros que estamos executando na fase 0 e os 7 millóns de euros que están en licitación para a redacción de documentos técnicos e proxectos básicos de execución. Compromisos do Concello, o solar, nos cede solo para facer o hospital. Ocurre sempre en todos os concellos, salvo nun. Adquisición de terreos necesarios para o hospital, 10 millóns de euros, e para accesos viarios, 12 millóns de euros. Tamén se compromete a tramitar a posta a disposición dos Sergas dunha parcela adicional, neste caso de titularidade municipal, que o Concello valora en 2,3 millóns. Tamén se compromete a tramitar a licencia e permisos urbanísticos sin coste, que están valorados por 1,8 millóns. E tamén se compromete a non volver a cobrar o IBI, o Imposto de Bens Inmobles, o Servicio Galego de Saúde polo novo hospital. Sin dúbida, se compromete o Concello da Coruña a traballar pola sanidade pública da Coruña. E creo que iso é moi importante e é toda unha mensaxe dos compromisos locais tamén nos ámbitos sanitarios. Neste momento estamos executando xa este hospital, a fase 0, son 13 millóns de euros, recordarán. Necesitamos máis que nunca, se acredita, como Coruña quedou para o final das grandes obras de remodelación hospitalaria e onde temos máis problemas de saturación de espazos. Necesitamos ampliar farmacia, urxencias, hospitales de día, oficina de trasplantes, quirófanos, UCIs. Estos 13 millóns de euros é a primeira entrega do novo hospital que está xa en execución dende o 15 de xaneiro que comenzamos, unha vez tida a licencia que solicitamos en xuño, comenzamos a obra. Ben, isto é todo o que lles podo trasladar e eu quixera, en primeiro lugar, agradecerlle ao Pleno da Coruña, os grupos municipais que apoian este proxecto e dicirlle que nós vamos a seguir facendo cidade tamén, por suposto, na Coruña e estes novos accesos que hoxe pactamos unha parte ao Concello e outra a Xunta de Galicia valen para mellorar a rede de accesos dos barrios colindantes, a zona de Irís, o acceso á cidade das TICs. En definitiva, isto é a obra máis importante na cidade da Coruña, probablemente nos últimos 40-50 anos. Penso que ben vale a pena seguir traballando de forma coordinada. Páxina de solo industrial. Recordarán que no ano 15 empezamos cunha política de bonificación de solo industrial titularidade da Comunidade Autónoma. Refírome ao Instituto Galego de Vivenda Solo e a Xestur. A partir do ano 16 empezamos coa figura de dereito de superficie, que é pagar un canon metro cuadrado ano, aproximadamente €1 metro cuadrado ano, unha parcela de 10.000 metros, solamente é necesario pagar 10.000 euros ao ano. Pois ben, o resultado, neste momento, do ano 15 ao ano 20, vendimos 2,1 millóns de metros cuadrados de solo industrial. O prezo bonificado está entre o 30% e o 50%. Por lo tanto, a bonificación do prezo do solo industrial da Xunta de Galicia ascendeu a 64,3 millóns de euros. Os 100,4 millóns de euros adicionais foron o prezo que pagaron os adquirentes das parcelas con estas bonificacións do prezo entre o 30% e o 50%. O investimento acumulado nestes 2 millóns de metros cuadrados foron de 540 millóns de euros das empresas que se instalaron e se crearon 5.400 postos de traballo novos. Desta forma, a política de bonificacións e acceso ao solo en dereito de superficie permitiu nos últimos anos
un fomento importante da actividade, e, de feito, as parcelas que están en dereito de superficie teñen un valor de 13 millóns de euros. Hoxe aprobamos os incentivos que vamos a implementar no ano 21 e algunhas modalidades tamén de acceso á propiedade de solo industrial. Bonificaremos todo o solo da comunidade autónoma e adicamos 8 millóns de euros a descontos que se moven entre o 30% e o 50% en función do polígono e a súa ubicación. E poñemos a venta 1,4 millóns de metros cuadrados, todo o solo industrial que posúe Galicia, xa sexa polígonos xa consolidados ou polígonos que neste momento estamos executando a súa urbanización, pero xa os poñemos a venta. Son 545 parcelas, 1,4 millóns de euros e se incluyen xa as fases de polígonos que están a piques de finalizar. A última fase de Morás, o polígono de Touro, o polígono ampliación de Xinzo de Limia, as novas fases dos polígonos das Gándaras en Lugo, outro polígono en Cospeito, o polígono de Taboada e o polígono de Quiroga, que son polígonos que estamos finalizando e xa poñemos a comercializar. Hai tres opcións. Compraventa cunha bonificación entre o 30% e o 50% do solo. Dereito de superficie con posibilidade de facer adxudicacións a proxectos singulares na modalidade de dereito de superficie. Por tanto, cando hai un proxecto singular de un gran investimento, hai prioridade para ese investimento no ámbito do dereito de superficie. E a terceira modalidade nova é un dereito de aluguer. Nos están plantexando, ás veces, a necesidade de construir instalacións de carácter intermitente, non de carácter fixo, e nos piden que teñamos esa modalidade. Esa modalidade se inclúe, pois, dentro das modalidades de ocupación de solo industrial, sobre todo na zona de Ferrolterra e na zona perimetral con Portugal. O obxectivo é que dean cabida as instalacións non permanentes e, por tanto, hai esa nova demanda e ten que haber unha resposta. Ademais diso, como consecuencia da COVID, recordarán que estamos neste momento concedendo prórrogas ata 3 anos para finalizar as obras de parcelas que tiveron bonificación de prezo, extensión ata 6 meses máis o prazo para o pago do importe da compra de solo adquirido e tamén ampliación do período de carencia e exercicio de opción de compra pasando de 5 a 10 anos. Unha vez finalizado o dereito de superficie, hai 5 anos para exercer a opción de compra, ahora damos 10 anos para exercer a opción de compra e facilitar así un difícil tarefa que é facer solo en Galicia, con todas as dificultades nas expropiacións e con todas as dificultades urbanísticas que posúen moitos concellos onde non teñen plan xeral e tampouco teñen posibilidade de facer polígonos industriais e temos que utilizar técnicas como a Lei 3, que son unhas técnicas francamente complexas. Seguimos noutros temas, nos vamos ao deporte. É unha mágoa a suspensión do deporte que tivemos que facer dende onte, a suspensión da competición autonómica, a limitación do deporte en equipos, certamente o lamentamos e o lamentamos profundamente. No ano 21 vamos a manter todas as subvencións ás federacións deportivas con independencia de que a súa actividade, como consecuencia das restriccións sanitarias, tivera que baixar. Vamos a destinar 4,4 millóns de euros e o financiamento máis elevado dende o ano 2011. Son 57 federacións deportivas as que reciben luz verde para estes convenios e os convenios son en función de uns parámetros obxectivos, número total de licencias femeninas, deportistas con discapacidade, clubs participantes en competicións oficiais, deportistas que forman parte de seleccións, número de deportistas galegos de alto nivel de cada federación. Estos son os criterios. Ademais destes 4,4 poñemos 700.000 euros para outras liñas de axudas para adquirir equipamento deportivo para as federacións e outra liña de 1,9 millóns de euros para clubs e entidades para gastos ordinarios e outra de 2 millóns para facer fronte a gastos da pandemia. Bueno, en definitiva, queremos, a pesar das restriccións da práctica deportiva por un criterio sanitario, queremos que as federacións e os clubes, polo menos, podan resistir desde o punto de vista económico a situación da pandemia. No eido do territorio. Poñemos por primeira vez un mapa de usos e coberturas de solo a escala 1:5000 nos concellos da costa galega. Chegamos a facer un escaneado do territorio de 82 concellos costeiros
donde escaneamos 4 millóns de parcelas, 5.270 kilómetros cuadrados, o que supón o 17,8% do total da superficie de Galicia. Pois ben, este visor de acceso gratuito chamado SIOSE K5 supón unha información xeométrica e temática de a maior precisión, sin dúbida, da historia da comunidade. Ofrece unha información espacial de 4 millóns de parcelas, 5.270 hectáreas, de unha zona de alta complexidade territorial, como é a costa galega. É unha fotointerpretación e emprego de distintos algoritmos e fontes que nos dá unha radiografía moi exacta do que ocorre no territorio, e quen ocupa o territorio, e que marxes hai, e que flora, e que capacidade forestal. En definitiva, pasamos da escala 1:25.000, que é o que tiñamos agora, a 1:5.000. Cal é o resultado? Pois podemos saber as hortas que hai en Galicia, os viñedos, as coníferas, os cantís, as terras que están en abandono, as zonas queimadas, o arborado forestal por especies. Podemos servir para instalar zonas empresariais no rural, para localizar os principais recursos para pastos, nos sirve para a expropiación das estradas e os mellores trazados, nos sirve, por suposto, para a extinción de incendios e coñecer a superficie do terreo onde as brigadas se van a operar. En definitiva, este visor SIOSE 5K, xunto coa base topográfica de Galicia, constituye os cimentos de calquer proxecto de carácter territorial que queramos implementar en Galicia, e formarán o inventario básico territorial de Galicia. Isto ten unha enorme capacidade. No eido do urbanismo, pois é un referente para a ordenación, a planificación e a xestión. Sabemos, a través deste visor, onde están as piscinas de Galicia, cantos metros hai dende piscina ao linde da parcela. Sabemos como están as masas forestais e que masas forestais se están a tratar. E, por suposto, podemos concretar os terreos en abandono, que é unha das cuestións que vai a tratar de ordenar a lei que neste momento empeza a tramitarse no Parlamento. A nivel técnico é a cartografía coa maior resolución homologada na Unión Europea. Dado a homologación da cartografía, nos supón a integración de datos oficiais e unha reducción de custos na frecuentación e actualización da referida cartografía. Por tanto, este é o visor máis potente, afecta ao territorio máis complexo, os 80 e pico concellos da franxa costeira, que, por certo, é onde vive a maior parte da población, e nesos territorios moi complexos de parcelas pequenas, de moita dispersión, de segundas residencias, de bosques con distintas especies arbóreas. En definitiva, nos dá moitísima información para poder actuar en todos os campos do sector primario, do sector industrial, no urbanismo e tamén na ordenación do territorio. Seguimos no sector primario. Galicia produce 20 millóns de toneladas anuais de castañas, é a primeira comunidade autónoma en producción de castañas. O nivel estimado no mercado son 50 millóns de euros. É fundamental, por tanto, manter as nosas plantacións en un bo estado fitosanitario, e temos dúas patoloxías que afectan o castiñeiro. En primeiro lugar, o cancro do castiñeiro, que estamos a combater dende o ano 11. Pois ben, vamos a inocular 32.000 pés de castiñeiro nestes próximos meses. Dende o ano 11 levamos intentado salvar 135.000 castaños en Galicia. No ano 20 inoculamos 19.400 pés e agora pretendemos casi o doble, 32.000 pés de castiñeiro. Ademais disto, vamos a empezar cunhas parcelas piloto, 3 delas en Folgoso do Caurel, 3 outos de castiñeiros e unha delas en Antas de Ulla. E, ademais desta patoloxía do cancro, temos outro problema, que é a vespiña, como saben vostedes, que ataca esta especie mediante soltas dun parásito que frea a súa expansión. Algúna vez temos falado desto, recordarán que dende o ano 15 levamos tamén intentando disminuir o impacto desta lacra, e levamos investidos 5,8 millóns de euros e liberado a 4,1 millóns de unidades deste parásito.
En definitiva, isto forma parte do Plan Forestal de Galicia, que pretende plantar 16.000 novas hectáreas de castiñeiro. Pero antes de plantar as novas hectáreas, temos que cuidar as hectáreas xa plantadas e con castiñeiros xa grandes, con gran capacidade de froito e con gran valor da madeira. Temos 745 bens catalogados en Galicia como bens de interés cultural. A lista se uniron recentemente a paisaxe cultural da Ribeira Sacra, as esculturas da Catedral de Santiago atribuídas ao mestre Mateo, o Mosteiro de San Martiño Pinario, a Terraza de Sada, entre outras. Por ben, hoxe facemos os 746, un máis. Aprobamos o decreto que declara PIC a Igrexa da Atalaya de Laxe no Concello da Coruña, que é un dos principais exemplos do gótico mariñeiro na Costa da Morte. A Xunta completou o procedimento, temos os informes preceptivos da Real Academia Galega de Belas Artes, do Consello da Cultura Galega. Vamos a declarar o BIC polo valor da Iglesia en construcción e tamén, polo valor da construcción e polo conxunto armónico que forma co mar e a función religiosa, defensiva e civil que cumpriu na historia. Se trata dunha igrexa fundada a principios do século XV pola condesa de Altamira, doña Juana de Castro Lara e Guzmán, e crese que ocupa os terreos dunha capela antigua do século XII. Ademais, é un baluarte defensivo, mariñeiro, e, ademais, no seu interior hai 45 elementos mobles que pasan a formar parte do catálogo de Patrimonio Cultural de Galicia. Estamos falando de imaxes, de ornamentos religiosos, de retablos pétreos da restauración. En definitiva, estamos falando de un conxunto de bens que ben vale a pena declarar ben de interés cultural. Levamos 70 bens de interés cultural declarados a partir da Lei de Patrimonio Cultural de Galicia que aprobamos no ano 2016. En este momento a Xunta está xa iniciando os trámites para declarar 5 bens de interés cultural máis. E, por último, en materia de infraestructuras, aprobamos un decreto que regula os servizos de transporte marítimo de persoas en augas interiores de Galicia. Este cambio facilita que a inscripción das empresas no rexistro se reduce e os prazos de tramitación tamén. Os cambios. Sustituímos a anterior solicitude por unha declaración responsable. Automáticamente, declaración responsable, mandada a través de correo electrónico, automáticamente alta no rexistro. A inscripción no rexistro terá unha duración indefinida, pero a declaración responsable deberá de remitirse todos os anos. E, por tanto, hai unha declaración continuada e constante de que a empresa está cumplindo e merece a inscripción registral. Outro cambio. Mellora o sistema de información aos usuarios. Obriga a publicar as modificacións e as cancelacións e os cambios de servizos nos portos e na páxina web de cada compañía. Ata o momento só era obligatorio comunicalos na ventanilla de venda de billetes ou nas embarcacións. Evidentemente, eso non era moi operativo. E, por último, aprobamos unha transferencia dunha estrada a prol do Concello da Pontenova, unha vez que se pon de acordo coa Diputación de Lugo na transferencia deste vial provincial que se converte en municipal. Estamos falando de algo máis de 5,5 kilómetros que vai dende Boulloso a Figueirúa por Dodrín. Esta é a estrada que se transfire entre a Diputación de Lugo e o Concello da Pontenova. Mais nada, isto foi todo no Consello da Xunta de hoxe. Sí, por favor, presidente. Quería preguntarlle se Galicia, o Servicio Galego de Saúde, está en disposición, ten medios para colaborar de algún xeito con Portugal na atención aos enfermos da COVID que colapsa os seus centros. E tamén no caso da vacinación e a espera da reunión de mañán co presidente Sánchez, se existe o risco de que Galicia teña que suspender o programa de vacinación tamén, como fan outras autonomías. Nos non temos ninguna solicitude formal do goberno portugués en relación á colaboración de capacidade asistencial do Servicio Galego de Saúde. Por tanto, o goberno portugués sabe perfectamente que Galicia é un territorio especialmente unido a Portugal dende fai séculos e, ademais, desde o punto de vista da Unión Europea, a primeira eurorrexión registrada na Unión Europea. Este tipo de cuestións entendemos que son entre Estados, entre o Estado portugués e o Estado español. Nos non somos requeridos de momento para ninguna colaboración ao respecto. A que sí me gustaría é que Portugal intente, e espero que sí,
pois pasar esta onda pandémica co menor dano posible. Me podo asegurar que, en función das nosas posibilidades e en función do que se solicite, por suposto que estudiaríamos se hai algunha proposta concreta de material ou algunha proposta concreta de colaboración coa sanidade portuguesa. En relación coas vacinas, Galicia sempre tentou manter unha porcentaxe de dose sin dispensar ante posibles rupturas de stops e non deixar de implementar a segunda dose unha vez implementada a primeira. De momento, nós mantemos o calendario vacinal e a dispensación vacinal como estaba prevista. Onte, insisto, que tuve unha ocasión de saudar e de conversar coa ministra de Sanidade e trasladei si Pfizer vai a seguir mandando as doses, polo menos as anunciadas na próxima semana. Me dixo que sí. Por tanto, se as doses o luns entran na comunidade autónoma conforme o que estaba previsto, non haberá problemas de dispensación da segunda dose e de primeiras doses que está traballando o Servicio Galego de Saúde. Creo que sempre hai que ser previsor. Non se pode dispensar todas as doses sin ter unha reserva mínima, porque senón ocurre que ás veces pois hai algún problema na produción de vacinas e tes en cuestión a segunda dose dos primeiros vacinados, e iso evidentemente é un problema importante de xestión de saúde pública. En fin, se o luns chegan as doses que están previstas, Galicia non terá os problemas que teñen algúns outros servicios de saúde. Sí, presidente. Bo día. En relación a retomar a conferencia de presidentes que facía referencia agora na súa exposición, non sei se se refire máis ben a unha reunión para abordar cuestións concretas que agora mesmo este sobre a mesa ou se cree que se debería, de algún xeito, recuperar eso que houbo na primeira ola, non, de reunirse todos os presidentes, digamos, pois dun xeito semanal. Eso por unha banda. E despois, en relación aos listados de vacunación da comunidade, plantéxase a Xunta de algún xeito modificar o protocolo ou tomar algunha decisión concreta para evitar que se repitan erros. O digo, por exemplo, pensando na polémica que houbo en Extremadura, non, que fixeron unha modificación que parece que dará a entender que se poden vacunar sen estar en primeira liña os xestores dos hospitais. Grazas. Vamos a ver, nós pensamos... España está nunha situación pandémica de, as cifras así o acreditan, de un nivel de ocupación de UCIs do 40% e de unha incidencia a 14 días de 1.000 habitantes de 900. Está, sin dúbida, no peor momento da pandemia. Hai 6, 7 comunidades autónomas que superan os 1.100, 1.200 de incidencia. E as comunidades que estamos mellor, estamos nunha situación de unha enorme tensión. E, por tanto, se nos reuníamos cando as cousas estaban mal, agora que as cousas están tan mal ou incluso algo peor, deberíamos tamén de ter reunións de colaboración e de situación compartida para evitar determinadas cuestións que ás veces se producen. É certo que, polo que vimos, o ministro da pandemia pois estaba xa actuando nas últimas semanas máis pensando nas súas novas responsabilidades. É certo que tomaron a decisión de cambiar o ministro da pandemia en plena pandemia, e no momento máis crudo da pandemia, é unha decisión política que hai que respetar, pero no meu caso eu non a comparto. E eu espero que a nova ministra de Sanidade se centre na pandemia, porque o primer problema de España ten que ter un membro do goberno dedicado exclusivamente a iso. E eu espero desexo que a nova ministra pois se dedique exclusivamente á pandemia. En fin, isto é unha proposta que lle fago ao xefe do Goberno Central, porque entendo que é bo que falemos e é bo conversar sobre o primer problema que teñen os españois, que é a situación sanitaria do país e a situación social e económica que se deriva da situación sanitaria. Penso que iso é bo. Adicionalmente, se están convocando conferencias sectoriales por parte dos ministerios, están distribuindo os fondos europeos, cada ministerio cun criterio, cunha porcentaxe, cunha metodoloxía, cun protocolo, en función do goberno e do ministerio, e en función do socio do goberno, pois che corresponde isto, che corresponde outro. Creo que sería bo, polo menos, sería bo, na miña opinión imprescindible, saber cal é o criterio do goberno, si que ten un criterio de reparto de fondos.
ou si cada ministerio pode facer o que considere oportuno. Eso é non ter criterio. Sobre as vacinas, é evidente que ás veces hai problemas na distribución de vacinas e eu o que creo é que debemos de ser serios en relación a este asunto, debemos de ter protocolos que se deben de cumplir e adicionalmente, sin un listado de 3.000 personas, 4.000 personas, 5.000 personas, pois hai personas que non están en activo nese momento, que están nun cargo directivo, ou persoas que non están prestando servizos no hospital porque están adicadas a outras tarefas, ou persoas que non teñen unha relación directa co paciente, senón que teñen unha labor máis administrativa, pois nesos casos, se hai problemas nos listados, eu lle pediría a esas persoas que notifiquen ao hospital que non son tributarias de esa vacina. Porque, ademais de cumprir o protocolo, tamén temos que ter os comportamentos éticos individuais para que entre todos cumplamos o protocolo. Do mesmo xeito que se notifican a algún cidadán algunha decisión administrativa que lle perxudica, automáticamente notifica que eso é incorrecto, o que parece razonable, é que se lle notifican algo que lle beneficia, pero que perxudica a outro que necesite máis, pois tamén o faga saber. Así poderíamos traballar todos con maior seguridade, pero con carácter xeral, insisto, non sei se o 99,9% do que estamos facendo non ten incidencias. E se ten incidencias nas primeiras partes da vacina dun 0,1, dun 0,2, pois haberá que eliminalas para ver se conseguimos incidencia cero. Sí, presidente, facía balance da situación hospitalaria con récords de hospitalización na UCI. Non sei se hai unha proxección de a canto pode chegar esa ocupación das UCIs, segundo as hospitalizacións, se será necesario cambiar de fase sanitaria, cales son as zonas ou as áreas sanitarias con maior presión nas UCIs. Evidente que estamos monitorizando día a día no Servicio Galego de Saúde todas as contingencias que estamos tendo nos hospitais. Nós traballamos de luns a luns. Sábados e domingos hai información puntual, non hai ningún parón desde o punto de vista de información nin de xestión. Onte tivemos un pico potente na UCI con 15 pacientes máis, 11 deles na cidade da Coruña, no Hospital Universitario da Coruña. A boa noticia é que baixaron 7 o número de persoas hospitalizadas. E a boa noticia tamén é que a porcentaxe de positividade baixou o 8,7%, cando nos movíamos en porcentaxes de positividade do 12%. Por tanto, todavía vamos a pasar unhas semanas moi difíciles, porque temos a moita xente ingresada, 1.086 pacientes, e unha parte desos pacientes, o 0,8, ingresarán en UCI. Por tanto, non prevemos unha disminución das ocupacións de UCI. Si prevemos unha lixeirísima disminución de positividade, é dicir, de novos contagios. E tamén, dado que levamos xa bastante tempo con 1.400, chegamos incluso a 2.000 novos contagios diarios, pense que cada 10 días de esos 1.800 contagios diarios, a maioría deles negativizan. E, por tanto, cada 10 días empezamos a dar moitas altas. Por exemplo, no día de onte, se deron máis de 700 altas. Como consecuencia de que pasaron 10 días de persoas que estaban contagiadas e con PCR negativa ou ben sin síntomas, automáticamente van disminuindo o número de contagios. Pero, en fin, a preocupación máxima, sin dúbida, é a UCI. A segunda preocupación é a hospitalización e as áreas que máis nos preocupan son 3. Área sanitaria de Ourense, área sanitaria da Coruña e área sanitaria de Santiago. Posteriormente, hai outro pelotón de áreas sanitarias que nos preocupan, que é a área sanitaria de Ferrol e a área sanitaria de Pontevedra. E as áreas que coincide cos maiores hospitais, coas maiores capacidades de aforo e coas maiores UCIs, son a área sanitaria de Vigo e de Lugo, que de momento están nunha situación de risco medio alto, pero non de risco alto como están
o resto das áreas. O obxectivo que temos é cumprir, non improvisar en épocas de incertidume, cumprir o que tiñamos planificado. Galicia neste momento non ten 20 hospitales, Galicia ten un hospital. E ese hospital está a disposición de todos. E ese hospital é o conxunto de camas de UCI e o conxunto de camas en planta do Servicio Galego de Saúde. Os pacientes poderán ir a un hospital ou a outro hospital en función da necesidade. Hai moi poucos desplazamentos a toda agora, pero se temos necesidade, o faríamos. E no caso de que todo isto non resolva, automáticamente entraríamos na cuarta fase que vostede se refire, que sería desplegamento de unidades desmontables hospitalarias, que son os chamados hospitales de campaña. Pero de momento, insisto, estamos das 4 fases, na fase 3 aínda nos queda a cuarta, e en Vigo e en Lugo na fase 2 aínda nos quedan 2 fases máis. En fin, estamos traballando, o personal está traballando sin límites, estamos tendo unha colaboración francamente boa co bloque cirúrxico dos hospitais. Estamos reprogramando as patoloxías que teñen moita estancia media en UCI e estamos facendo outras patoloxías de cirurxía maior ambulatoria ou de cirurxías con menor estancia en UCI. O problema adicional é que ás veces temos brotes nun hospital, nun servicio quirúrxico como traumatoloxía, que eso supón a necesidade de buscar algún complemento en patoloxía non excesivamente complexa en centros concertados. Pero, de momento, a utilización de centros concertados está sendo habitual e non estamos incrementando, polo menos pola información que teño, non estamos incrementando de forma intensa a actividade cirúrxica en centros concertados. En fin, seguimos xestionando isto. Eu podo asegurar que isto non é fácil, é complexo, estamos acostumbrados a ter moita menos presión pola COVID, pero o dato é que a ocupación de UCI na media de España é do 42%. En Galicia estamos no 25%. Por tanto, comprenderán que hai lugares onde a UCI está ocupada o 58%. Ou lugares onde está ocupada pois, o 46% ou 47%. Nós estamos na mitad. Por tanto, aínda temos capacidade para resistir. Buenos días, presidente. Yo quería volver al tema de las vacunas. Quería preguntarle si han recibido esta semana las vacunas que le corresponden a Galicia, si hay suficientes o no, si quedan o no, y si han tenido que parar en algún momento por falta de vacunas. Y al hilo de esto, querría saber cuántas se han puesto ya. Gracias. Mira usted, nosotros no hemos tenido que parar, hemos tenido que disminuir la dispensación de vacunas porque, como se sabe, ya fuimos anunciados, Pfizer dejó de remitir el número de vacunas que estaba previsto remitir semanalmente. Es verdad que tiene un compromiso de remitir más vacunas durante las últimas semanas de febrero y en marzo, y que en el primer trimestre de este año cumpla el total de vacunas que le corresponde a España. Por tanto, nosotros hemos mantenido nuestro calendario, primero, residentes mayores y discapacitados y personal que les atiende. Segundo, personal sanitario de primera línea. Ya estamos acabando la fase de la segunda vacuna a todos los mayores en residencias de tercera edad y a todos los discapacitados y a todo el personal sanitario que le atiende. Y seguimos ampliando la primera dosis del personal sanitario y empezaremos ya con la segunda dosis del personal sanitario. De momento, insisto, no hemos parado la vacunación. Es verdad que desde el primer instante Galicia ha utilizado cada vial de vacuna para 6 vacunas. Eso nos da un plus, evidentemente, de número de personas. Y podríamos dispensar todas las vacunas que tenemos en horas. No dispensamos todas porque tenemos que guardar entre un 30, un 28, un 35% de vacunas para la segunda dosis. Por tanto, nos gustaría, por supuesto, lo que tenemos es muy poquito, igual que el resto de los servicios de salud, igual que el conjunto de España, y como hemos dicho, entre 8 y 10 semanas Galicia vacunaría al 100% de su población. Comprenderá que la cuestión quedaría resuelta a mediados del mes de abril. Si tuviésemos vacunas, este
episodio y esta pesadilla finalizaría en los entornos de la Semana Santa, que es lo que ocurre en las patologías normales. Tenemos antibióticos y, por tanto, curamos las infecciones. Tenemos insulina y, por lo tanto, controlamos a los diabéticos. Tenemos stent y, por lo tanto, hacemos operaciones cardíacas sin demora. Tenemos prótesis y podemos implementar las prótesis de rodilla y las prótesis de cadera. Pero si no tuviésemos insulina o no tuviésemos antibióticos, pues evidentemente tendríamos un problema enorme en los hospitales. Le podríamos echar la culpa a cualquiera. Pero el problema de esto es que no tenemos fármacos. Y como no tenemos fármacos, la única solución que tenemos es la prevención. Y la prevención pasa por las conductas individuales que, sumadas, son la conducta colectiva de unos ciudadanos, que no notan, algunos de ellos, pues la presión que notan los mayores, los vulnerables, los que tienen patologías adicionales, etcétera, etcétera. Y este es el gran debate y el gran problema que tenemos en España. En fin, por hacerle breve, mire, no hay vacunas suficientes, tenemos que seguir esperando, necesitamos vacunas y necesitamos que la Unión Europea lidere, como está haciendo hasta ahora, la compra centralizada de vacunas. Si tenemos vacunas en todos los pueblos de España, es porque la Unión Europea ha liderado la compra centralizada de las mismas. Pero no nos olvidemos, la Unión Europea representa el 5% del total de población mundial. Y, por tanto, nuestro peso internacional es el que es. De momento, muy importante, pero el porcentaje de población es del 5%. Por consiguiente, comprenderá que los grandes países del mundo también están trabajando en la consecución de vacunas. Sí, presidente. Hablaba ayer de que uno de los contextos en los que creía que debería ser obligatoria la FP2 serían los transportes. No sé si hay algún contexto más que le vaya a proponer mañana al presidente. Y también si podría aclarar un poco lo que ha aparecido en el DOA con respecto a las personas que viven solas a la hora de reunirse con un núcleo familiar para respetar las restricciones, porque ha aparecido en el DOA y parece que hay una cierta confusión que supone si los padres se van a poder reunir con los hijos que viven solos en otro municipio y saltar ese confinamiento perimetral. Gracias. Bien, vamos a ver. Hay un debate, insisto, yo no soy epidemiólogo, pero hay un debate en el ámbito de la epidemiología y en algunos otros países de Europa donde señalan que la mascarilla debe tener un nivel de protección, el máximo, porque en algunos contextos, en algunos lugares, hay una mayor posibilidad de contagio. Hay el debate de la virulencia de las nuevas cepas, que es ya un debate que está admitido. En base a eso, hay países de la Unión Europea y hay expertos que recomiendan repensar la utilización de una mascarilla FFP2 en determinados contextos. Nosotros simplemente lo que hemos traído es ese debate, que debe de solventarse con un único criterio en nuestro país. Un criterio que puede ser recomendación en qué supuestos se debe de llevar FFP2 o, si procede, en qué supuestos sería obligatorio en su caso. Por tanto, definir exactamente cuándo se deben de usar las FFP2 y abaratar su coste, por ejemplo, rebajando el IVA de la FFP2, pues es un debate que debemos de darlo. Nosotros no planteamos la finalización de ese debate con una única respuesta, sino que planteamos hacer el debate, porque en el Comité Clínico, en el Servicio de Salud, se dio el debate. Y esos debates no creo que debamos de darlos unilateralmente los servicios de salud, sino que debemos de darlos en su conjunto. El precio de esa mascarilla es muy alto. En segundo lugar, el IVA de esa mascarilla es del 21% y, en tercer lugar, la mascarilla quirúrgica sigue siendo una mascarilla muy útil para la inmensa mayoría de los supuestos. Lo que hay que hacer, evidentemente, es cambiarla. Y las mascarillas de tela solamente se pueden utilizar si están homologadas. Y el proceso de homologación de una mascarilla de tela es un proceso que le corresponde a las autoridades laborales y a las autoridades sanitarias. Y a veces vemos algunas mascarillas de tela que dudamos, sin entrar en la estética de las mismas, que a lo mejor son muy bonitas, dudamos de que estén homologadas.
Por tanto, las mascarillas tienen que estar homologadas. La mascarilla quirúrgica es una mascarilla potente, con una capacidad de protección muy alta. La de mayor protección es la FFP2, que se utiliza normalmente en contextos de aerosoles y en contextos de UCIs, etc. Los alemanes consideran que también es razonable implementarlas en el contexto del transporte público. Bueno, analicemos exactamente qué es lo que nos dicen los colegas alemanes y en España pues hagamos un criterio, pero nada más. No se pretende más que seguir profundizando ante una virulencia de las nuevas cepas y ante la respuesta de algunos servicios estatales de salud de los socios europeos. ¿Cuál es la respuesta de España? Esa es, creo que, una pregunta procedente en este momento. Y en relación con los temas de las personas que viven solas, efectivamente nosotros estamos intentando que aquellas personas mayores que viven solos tengan una posibilidad de tener un contacto con un familiar, un hijo o un familiar directo que le pueda cuidar. Yo creo que en el DOGA viene suficientemente expresado, pero si le parece podemos sacar una nota explicativa de todo esto. El objetivo es la interpretación de la norma que no produzca más efectos perversos de lo que la norma prevé solventar. Y es evidente que si dejamos a los mayores que viven solos sin ningún contacto e interpretamos de forma estricta que solamente se pueden reunir unidades convivenciales en un mayor que vive solo, no le podemos dejar solo durante 3 semanas. Y, por tanto, si es necesario saltarse los principios de la norma para el cumplimiento de la misma, el espíritu de la misma, pues hay excepciones que así lo concretan. Pero yo prefiero, para no hacer ningún tipo de digamos, imperfección en la respuesta, prefiero dársela con el Diario Oficial de Galicia en la mano, que es mucho más seguro. Bos días. Quería preguntar en relación a dúas cuestións do Consello. Quería preguntarse a primeira, exclúe ou descarta xa no modelo do Hospital da Coruña o modelo que implantou en Vigo da cesión dos servicios non clínicos ás constructoras, é dicir, se vai a ser 100% público. E logo, con respecto ao proxecto XOSE 5K, queria preguntar por que só se fixo en zonas costeiras e non noutras áreas de Galicia. E depois outras dúas cuestións son relacionadas tamén, un pouco que comentaba Mónica, por que no DOGA se permite a mobilidade dos cazadores, cando hai un montón de xente que non pode ver familiares, e si, digamos que non se poden mover entre concellos e si os cazadores están permitidos facelo. E tamén, con respecto digamos, ao debate que está mantendo a Xunta cos concellos e a Deputación, o sector hosteleiro de Pontevedra e o de Santiago amosan, digamos, a súa posición favorable a que sexa 1%, que todas as administracións aporten 1% a ese fondo. Quería saber se a Xunta vai a subir do 0,65 ou 1% ese fondo. Gracias. Vamos a ver, en relación co Hospital da Coruña, é un hospital público exactamente igual que o Hospital de Vigo. O Hospital de Vigo está inscrito no rexistro da propiedade en favor do Servicio Galego de Saúde Xunta de Galicia, igual que o Hospital de Coruña. Neste momento, nós podemos incurrir en déficit público. No momento que fixemos o Hospital de Vigo, tiñamos un tope de déficit público. Fomos ao Goberno de España, por certo, socialista en aquel momento, e lle trasladamos a dificultad de cumplir o compromiso de facer un novo hospital público en Vigo e de cumplir a consolidación fiscal. Estamos falando do ano 10-11. E a intervención xeral do Estado, do goberno do presidente Zapatero, nos dixo que a única solución que había era unha técnica coñecida, por certo, hai varios hospitales en gobernos de todo color, incluídos socialistas, de PPP, financiación pública-privada, que é unha empresa fai o hospital e a Xunta, neste caso, cada ano paga a parte que corresponde pola construción do hospital máis os gastos financeiros. Eso é todo. Neste momento temos capacidade de déficit e, por tanto, temos capacidade de non acudir a ese sistema. Se en algún momento tuvésemos outra vez topado o déficit público e a única solución que nos dá o Goberno Central é ese sistema, pois o faríamos igual que se fixo, pois, por exemplo, en Ibiza, cun goberno socialista.
En relación co sistema e o visor, que inicialmente empezamos pola costa, empezamos polo territorio máis difícil, polo territorio máis poboado, polo territorio máis urbano. Nos parecía que había que empezar por algún lado, evidentemente que ese visor queremos estendelo ao resto da comunidade autónoma. En relación coa caza, é coñecido e é un clásico, en Galicia temos cantidad de reclamacións dos gandeiros, tamén dos agricultores, dos alcaldes, co problema dos jabalíes. E, por tanto, o que facemos é deixar facer batidas dos xabalíes, porque é imprescindible para manter o gando e o agro dunha forma medianamente razonable, a pesar da situación da pandemia que temos e a dificultad que temos para facer outro tipo de actividades. E a outra cousa non me acordo que era. Sí, o tema da hostalería, sí. Vamos a ver, nós levamos, onde o comentábamos no Parlamento, 80 e pico millóns de euros, 83, 86, non me acordo con exactitude, a disposición da hostalería, das microempresas, maior parte delas tamén hostalería, e dos autónomos, que tamén, a maior parte de autónomos tamén son hosteleiros. E pagamos unos, creo que recordar, sobre 66 millóns de euros, nos queda todavía unha parte de microempresa que estamos pagando no mes de xaneiro. 19.000 hosteleiros recibiron 37 millóns de euros. Empezamos co segundo plan de rescate como consecuencia das restriccións. Ao clúster de turismo nos trouxo a proposta que parece ser na Generalitat de Valencia se acordou entre diputacións do Partido Socialista, do PP, etc., para financiar o 50% a Generalitat e o resto do 50%, as diputacións o 30% e os concellos o 20%. O clúster de turismo nos trouxo este modelo, non nos parece mal. E se falou coas diputacións e coa FEGAN e farán o que consideren oportuno. É unha proposta do clúster, se fixo noutras comunidades autónomas, a mí me parece ben. Me parece unha cousa tamén fundamental que non cobrarlle aos hosteleiros os impostos por ter pechado a súa instalación, non ten sentido, ningún imposto. E, por tanto, neste momento hai unha proposta. As diputacións dicen que 1% do presuposto, bueno, esa é unha decisión que lle corresponde ás diputacións e á hostelería. O que sí temos claro é que hai diputacións que axudaron os hosteleiros, a mesmo trasladou o presidente da Diputación da Coruña, e é verdad, o presidente da Diputación de Ourense, e é verdad. Hai outras diputacións que non axudaron a hostelería. Teñen a oportunidade de axudar agora. Hai concellos que tamén axudaron os hosteleiros, hai outros concellos que non axudaron os hosteleiros, teñen oportunidade de axudalos agora. O que sí está claro é que a Xunta quere pagar canto antes. E nós vamos a trasladarlle ao sector 75 millóns de euros a autónomos, microempresas e hostelería de forma inmediata. E nos gustaría que a proposta do clúster sexa aceptada polas diputacións e polos concellos, pero eso non depende de nós. O que dependa de nós, eso sí se vai a cobrar de forma inmediata e queremos leválo xa inmediatamente ao diálogo social para publicar a orde no Diario Oficial de Galicia e non enredarnos máis porque hai moitísima xente que o que quere é cobrar e nós o que queremos é pagar. E como coincide o que quere a maioría da xente co que quere o goberno da comunidade autónoma, nós temos que pagar aqueles que queren cobrar. E aí é unha coincidencia plena, e canto antes, mellor. Sí, presidente, damos paso a videoconferencia. Begoña Vila, de Alerta Digital. Buenos días, presidente. ¿Hay alguna razón por la que el Comité Clínico no eche mano de la red de oficinas de farmacia en la implementación de test de diagnóstico COVID con el fin, de aliviar la carga a los laboratorios? Y por otro lado, ¿qué le parece la estampida del ministro Illa en plena tercera ola de pandemia y el nombramiento de Iceta después de defender el referéndum en Cataluña y a favor del indulto de los políticos presos? Bien, yo creo que usted recordará que la primera comunidad que utilizó la red de farmacias para hacer test fue Galicia, en el caso concreto de la segunda ola en noviembre en Ourense, y por tanto es una fórmula que no podemos en ningún caso desechar para el futuro.
De momento, el despliegue que estamos haciendo de cribados, tanto de antígenos como de PCRs en pool de saliva o PCRs nasofaríngeos tradicionales, creemos que estamos con capacidad para poder hacerlo. Estábamos hablando con algunos colegios farmacéuticos, no sé cómo está en este momento la posibilidad de utilizar las farmacias para depositar los test de saliva y posteriormente que las farmacias con su logística lo faciliten en los hospitales. En fin, seguimos considerando que las farmacias son aliados en materia de salud pública, sin duda, y en materia de prevención y de promoción de la salud. Pero, en fin, en este momento, de momento, nuestra capacidad diagnóstica está siendo muy potente y estamos haciendo 15.000 PCRs y antígenos. Hay días que hacemos 16.000, otros días 14.000, otros días 17.000, pero estamos en la mayor plan de diagnóstico, sin duda, desde que comenzó la pandemia, como no podía ser de otra forma. Bien, en relación con la cuestión que usted me plantea de los cambios de gobierno, bueno, yo creo que hay pocas dudas de que la prioridad en este momento del Gobierno central, la mayor prioridad del Gobierno central son las elecciones catalanas. Eso, al menos, es lo que vemos, porque todo el Gobierno depende y toda la estrategia del Gobierno tiene en cuenta las elecciones catalanas. Cuando se hace salir a un ministro en el pico de la tercera ola y se mantiene al ministro durante todas esas semanas, aún conociendo que era un ministro con fecha de caducidad, durante el pico de la tercera ola, pues está claro que la prioridad del Gobierno es las elecciones catalanas. Y había que buscar un acomodo al que iba a ser el candidato del Partido Socialista a la Generalitat de Cataluña y que dejó de serlo. Y ahora pues, lo han convertido en ministro de Administración Territorial. Bueno, en fin, es la primera vez que un ministro de Administración Territorial tiene una idea de la nación española como la que ha venido teniendo el señor Iceta. Quizás ahora, que va a ser ministro, la cambie. Pero nunca ningún ministro de Administraciones Públicas del Partido Socialista o del Partido Popular ha tenido la idea de nación de naciones y la idea de referéndum de independencia de una parte de la nación española, como ha tenido el secretario general del Partido Socialista de Cataluña. Pero ahora, como es ministro, pues a lo mejor cambia la idea. Sería muy importante, porque si no, estaríamos ante un supuesto absolutamente atípico en los 40 años de democracia española. Y poco más, insisto, yo le deseo el mayor de los aciertos al señor Iceta. Es el ministro del Gobierno de España y es el ministro de la nación española. Y, por tanto, le deseo el mayor de los aciertos. Y, por supuesto, a la señora Darias también el mayor de los aciertos y que se dedique exclusivamente a la pandemia porque hay mucho trabajo y la vamos a ayudar entre todos, por supuesto. Presidente, unha última pregunta del diario.es que está tendo problemas ca conexión e non la traslada. Di que a Xunta cifra en 744 o número de camas UCI sobre que se calcula o 25% de ocupación e que se inclúen camas da privada, unidades de REA que non son UCI. E pregunta, pide unha definición de que é unha cama da UCI disponible para a Xunta. Cantos intensivistas se contrataron dende que en abril había 160 camas de UCI ata as actuais? E por que se están derivando pacientes UCI de Ferrol a Pontevedra e Lugo se a presión só está no 25%? O criterio de cama UCI é o criterio do Consello Interterritorial de fai moitos meses. En primeira ola, o Consello Interterritorial estableceu un criterio para concretar cales son as camas UCI disponibles nunha comunidade autónoma. E ese é o criterio que é aplicable a todos os servicios de saúde de España. E, por tanto, o cómputo de cama UCI é exactamente igual en cada unha das comunidades autónomas porque temos un único criterio de aplicación de cama UCI igual que de cama hospitalaria. Por tanto, non hai ningunha novedade ao respecto. Como se sabe, a capacidade de camas UCI en Galicia por parte do Servicio Galego de Saúde se incrementou nun 70%. O veño dicindo desde fai tempo coa compra de respiradores masiva e coa doazón de respiradores que tivemos de algunhas compañías e empresas galegas. E, por tanto, esas son as camas UCI que temos. O número de intensivistas, contratamos
a todos os que podemos. Si hai algún intensivista por aí que teña interés en traballar no Servicio Galego de Saúde, e propoño que se poña en contacto con calquer hospital ou con o Servicio Galego de Saúde en concreto. E a terceira cuestión en relación co traslado de camas, dende logo, dende Ferrol non trasladamos nada a Pontevedra. Dende Ferrol trasladamos a Lugo porque é o hospital máis cercano e porque a ocupación de cama UCI en Lugo é unha ocupación moito menor. A media de Galicia é o 25%, pero non a media de Ferrol. Unha cosa é ter a media de todas as camas de UCI e depois ter un hospital que ten máis problemas porque a súa UCI é menor ou porque está ocupada por grandes patoloxías que necesitan moita estancia de UCI en pacientes non COVID. Pero, como digo, durante a pandemia xa aprendimos unha cousa. No mesmo xeito que hai unha única Xunta de Galicia e un único Servicio Galego de Saúde, hai un único hospital en Galicia, que son o conxunto de camas e de unidades que teñen todos os hospitais do Servicio Galego de Saúde. Todos están a disposición e todos os intensivistas non lle preguntan a un paciente conectado con un respirador en que domicilio naceu, en que cidade vive ou que hospital de referencia ten. Non hai un solo intensivista, un solo anestesista que pregunte a un paciente de onde ven, senón que é o que lle pasa. Muy bien, pues muchísimas gracias a todos.